Bueno, moi bo día a todas e a todos. Estamos aquí Valentín García, que é o secretario xeral de Normalización Lingüística, Gumersindo Guinarte, concelleiro, compañeiro responsable, entre outras cousas, de Turismo de Santiago, e está tamén Aitana Cuétara, que é a responsable de Lunera Producións, que é a empresa que coordina este maravilloso proxecto que imos a presentar. O que non se escribe son unhas xornadas de aprendizaxe e experimentación sobre o noso patrimonio sonoro, os sons de Compostela, o universo sonoro da nosa cidade, un proxecto único de creación contemporánea que fusiona a música tradicional coa máis contemporánea. É un proxecto que comeza pasado mañá, o día 24, que vai a durar toda esta semana. Comeza cun paseo sonoro pola nosa cidade, despois Aitana vai a describir en que consiste ese paseo, non? Con estas xornadas queremos visibilizar todos esos sons que configuran a nosa paisaxe sonora, os sons da chuvia, das pegadas por un corredor, un trono, o zoar do vento. Hai sons que temos todos os días moi presentes, que forman parte da nosa paisaxe sonora, e que tamén son universais, como son os motores dos coches, e hai outros que xa non se escoitan, como é o cantar das rodas dun carro, que forma parte non para as novas xeracións, pero sí que forma parte da nosa memoria. Os espazos tamén se distinguen polos seus sons, e iso que se quere reivindicar dende este proxecto que empeza pasado mañá. Para falar de todo isto, dese primeiro día no que a través de diferentes cafeterías, bares, tendas, museos da cidade, pois se vai a experimentar a través dun código QR pois todos eses elementos sonoros dos que falábamos. Aitana primeiro vai a facer unha descripción de todo o proxecto no seu conxunto, despois falará Valentín. Hai escasamente unha semana estábamos aquí tamén presentando Alguén que Respira, o festival que empezou onte co equinoccio da primavera. Foi espectacular realmente a tarde de onte. Valentín máis Cultura de Santiago, pois facemos moitas cousas xuntas e sempre é un placer partillar con el. E pechará esta rolda Sindo Guinarte. Pois bo día. Antes de nada, grazas á Concellaría de Acción Cultural, a Turismo de Santiago e a Secretaría Xeral de Política Lingüística por apoiar un proxecto tan singular como este, que eu creo que é moi necesario, pero tamén é moi delicado de tratar, e o vosso apoio foi fundamental. Como comentaba Mercedes, o primeiro que vamos facer é un paseo sonoro que estará aberto desde o día 24 pola mañá ata o 4 de abril, que remata a Semana Santa. Quixemos alongalo un pouquiño para aproveitar que hai máis fluxo de xente, esperemos, polas rúas. E hai 21 espazos entre bares, comercios e museos que van a coller unhas pequenas tarxetas cun código QR que se poderá escanear para escoitar un anaco dunha recolla de música tradicional, dunha grabación de campo. Hai pezas recollidas desde os anos 50 ata agora máis recentemente, de algunha informante que aínda está viva. E como para escoller estes temas parecíame que facelo eu non tiña moita gracia, pois o que decidimos foi pedirlle a un montón de amigos e amigas, de xente vinculada á música tradicional, moitos artistas como Tanxugueiras, Adufeiras de Salitre, algúns de fora como Rodrigo Cuevas ou Raúl Refri tamén, Chisco Feijóo, Xurxo Fernández, Falla Díaz, que buscasen eses audios, as súas recollas favoritas, e así tamén a través delas facemos créase outro vínculo, non? Tamén a través deses artistas, dos propios espazos, todas estas recollas chegarán a moitísima máis xente. Non fai falta nada máis que seguir o mapa e pasear e disfrutar. Despois ese
Ese mesmo día pola tarde, o mércores 24 de marzo, estaremos no Consello da Cultura Galega facendo unha escoita comentada da colección de lousas do Arquivo Sonoro de Galicia, que é unha maravilla, porque hai grabacións moitas da emigración en Cuba, bueno, tesouros realmente sonoros que se conservaron nesas lousas, neses discos de pedra, e que están a disposición para todo o mundo no arquivo, non? Pero que moitas veces, se non o comentamos, non sae tanto a luz. Estará comentada polos responsables do arquivo, Xosé Ramón Pousa e Cristina Pujales. Despois, o día seguinte, o xoves 25, estaremos no Museo do Pobo Galego facendo un encontro sobre a creación contemporánea a partir dos arquivos tradicionais, que vai estar moderada polo músico Xacobe Martínez Antelo, en la que ven de outras músicas, é un músico coa mente moi aberta e parecenos interesante como pode xestionalo. E van a intervir 4 figuras que a mí me parece agora do máis interesante en canto a creación contemporánea a partir deses arquivos, que son Faia Díaz, que de feito vai presentar o seu novo espectáculo tamén no marco destas xornadas, Xosé Miguélez, que é un grandísimo músico de jazz que tamén traballa a partir dos arquivos da etnomusicóloga Dorote Schubert, recollidos a súa propia familia, Mercedes Peón, que non ten presentación porque foi a primeira e a que leva facendo isto máis tempo, e as Tanxugueiras, que están nun momento agora fusionando as músicas urbanas cos arquivos e é moi interesante. E esa mesma noite teríamos a presentación do espectáculo Samatexa no Teatro Principal de Música e Danza, pero tivemos que cancelalo porque unha das integrantes da compañía deu positivo en coronavirus, entón está guardando cuarentena na súa casa e non se poderá facer. Intentaremos buscar unha nova data para isto. Adiando, vamos a ver. Sí, foi así tan de repente que ainda non temos a data, pero despois o día seguinte, o venres 26, temos outro encontro no Museo do Pobo Galego sobre a análise do mercado profesional para os proxectos de creación a partir das músicas tradicionais. A xente que nos dedicamos a isto, ás veces non atopamos os espazos apropiados para facer este tipo de espectáculos ou de encontros ou de residencias creativas, e aquí vamos falar e analizar un pouco ese marco, as cousas boas que podemos nos aportar, as cousas boas que nos poden aportar os espazos ou os programadores, e intentar buscar un punto común. Para aquí contaremos coa presenza de Jordi Fosas, é o director artístico da Fira Mediterránea de Manresa, en Cataluña, que é o punto, a única feira profesional que hai no mundo adicada 100% a isto. É moi interesante a súa palabra. Tamén estará Ramón Almuíña, da Central Folque, Julio Gómez, de Sinsal Audio, que é un dos poucos programadores que programa músicas tradicionais con normalidade e naturalidade dentro de programacións que a priori non son especializadas nisto, e Xavier Campos, de Cultura da Deputación da Coruña, que é un grandísimo amante dos arquivos tradicionais, sabe moito deste tema e ademais tamén aposta habitualmente por este tipo de programacións. E cando rematemos o encontro vamos ao Teatro Principal porque ás 8 Faia presenta o seu novo espectáculo baseado neses arquivos. É un proxecto moi íntimo, moi na liña do que Faia viña facendo, pero no que vai investigar moito sobre o concepto final das xornadas, ese o que non se escribe, toda esa información que nos dan os arquivos deses espazos domésticos, deses sons dos entornos da aldea, as historias persoais das mulleres que o cantan, e vai reflexionar moito. É Voz Soa, é un espectáculo moi especial e moi valente, creo eu, e todo reflexionando sobre a familia, o doméstico, o íntimo, todo o que nos ofreceron eses arquivos, sempre máis alá das propias melodías. E rematamos o sábado cun obradoiro de recolla de patrimonio musical que vai impartir Xulia Feixó, que foi a primeira etnomusicóloga de Galicia, unha rapaza que sabe moitísimo con nova que é e que nos vai a axudar a recoller, gravar, arquivar, reinterpretar todo ese patrimonio que gravamos a xente maior nas aldeas e que despois nos queremos usar para esa creación contemporánea, pero que ten que haber un paso no medio que é arquivalo e analizalo todo ben, e deso será o obradoiro. E remataremos co futuro total. Carlos Martorell, que é un artista sonoro visual, dará unha charla sobre intelixencia artificial e música tradicional, baseada nun espectáculo que ten el agora, no que a intelixencia artificial traballa como un músico máis no espectáculo, reinterpretando 11.000 partituras de
de arquivos tradicionais, arquivos relixiosos tamén, para facer un espectáculo moi baseado na electrónica ao final. Eso é todo. Moi ben, moi bo día. Pois, despois xa da introducción que fixeron tanto a concelleira de Creación Cultural como a Aitana, decir que dende a Xunta de Galicia, da Consellería de Cultura e Educación, pois este proxecto chamounos moita atención, porque en realidade o que fai é recoller unha parte importante da que non sempre somos conscientes, que forma parte da nosa, do noso entorno cultural e do noso entorno vivencial. Os sons sexan tradicionais, sexan os sons da actividade diaria dos seres humanos ou sexan os máis contemporáneamente producidos. Como podemos ver ao longo de todo este programa que acaba de ser descrito, pois son a parte da nosa xeografía, da nosa paisaxe, unha paisaxe acústica que lle podemos chamar. E todo iso entronca coa recuperación da cultura tradicional, claro que sí, e tamén coa análise dos universos sonoros que nos rodean e dos que se están creando por parte de creadores e creadoras que están traballando neste campo. Comentaba eu antes con Sindo Ginarte, concelleiro de Turismo, aquí vendo a relación de lugares onde van ser, onde se vai levar a cabo esta actividade, que moitos deles son onde menos pensaríamos que se podía levar a cabo unha acción cultural, non? A sombrería, por exemplo, ese mítico lugar que sempre pasamos por diante dele e que inconfundiblemente nos leva a Compostela, librerías, cafés bar, xollarías, porque todos eles se xenera en realidade esa parte, como digo, sustancial da nosa cultura. Moitas veces hai ditos na nosa tradición popular que forman parte das nosas vivencias. Por exemplo, cando decimos que se alguén fala moito como se cantara un carro, pero tiñamos que preguntarnos canta xente ten oído cantar un carro, por exemplo. Había que preguntarse o son dos carros por Compostela, cando os carros andaban polas rúas de Compostela, o efecto que terían nas persoas, na vivencia da cidade. E todo isto cabe unha reflexión, cabe recollelo, evidentemente, analizalo, e creo que vais a facer magníficamente en o que non se escribe, os arquivos sonoros de creación contemporánea. Por lo tanto, felicitarvos como empresa que tivo iniciativa e tamén de que sexa posible gracias á colaboración, como digo, a Secretaría Xeral de Política Lingüística e o Concello de Santiago de Compostela, que é un concello da nosa rede de dinamización lingüística e que, por lo tanto, colaboramos en moitísimas iniciativas como esta, porque Santiago é a capital de Galicia, é unha capitalidade cultural indiscutible a nivel do mundo inteiro, creo eu, temos a inmensa fortuna de poder levar a cabo iniciativas como esta. Se dou a palabra a Sindo Ginarte. Moitas grazas. Bueno, bons días a todos e todas. Quero comenzar felicitando e dando as gracias á organización de o que non se escribe Arquivos Sonoros e Creación Contemporánea pola súa decisión de levar a cabo esta actividade, estas xornadas e polo esforzo de poñer en marcha unha actividade tan orixinal en momentos tan complexos e tan difíciles. A min correspóndeme como concelleiro de Turismo poñer en valor a participación de Turismo de Santiago nesta actividade. Quero decir que colaboramos con estas xornadas apoiando a creación dun paseo sonoro, o que tamén xa se fixo referencia por distintos puntos da cidade, puntos nos que se poderán atopar verdadeiros tesouros sonoros. Cada punto, tamén se dixo, agocha un código QR para escanear e escoitar cos auriculares un anaco dunha recolla de música tradicional, pero estará disponible máis información do audio, a quen lle foi gravado, onde e cando foi gravado e por quen foi gravado, e tamén por quen foi feita a selección da peza, xa que para escoller estes cortes contouse coa colaboración de destacados profesionais da música tradicional. Bueno, grazas a este sistema garántese a posibilidade de que cada persoa poida percorrer o paseo, respetando sempre a normativa existente sobre grupos de persoas e con todas as medidas de seguridade precisas.
en fin, o itinerario, en principio, que xa se dixo tamén, conta de 21 puntos que se iniciarían na nosa oficina de turismo na Rúa do Vilar, pero realmente despois pódese alterar e pódese facer o percorrido como cada quen considere oportuno. De feito, eu creo que se podría facer casi un percorrido circular recorrendo todos os diversos puntos da cidade histórica onde, en fin, onde están agochados estes tesouros. É unha especie tamén de búsqueda do tesouro, unha gincana urbana que eu creo que así tamén se podería entender. É unha actividade que, coas dificultades dos tempos nos que estamos, pois eu creo que resulta de sumo interés para os galegos e galegas que nos queiran visitar nestes días da Semana Santa, pero tamén para os composteláns e as compostelás que queden na casa, que quedemos na casa mayoritariamente nesta situación, tratando con este esforzo que agora se nos pide de preservar un ben maior que é a saúde de todos en primeiro lugar e a posibilidade de disfrutar despois dun verán en mellores condicións. En fin, a ventaxa de falar de último é que prácticamente xa todo está dito e pouco se pode engadir. En fin, nada máis pola miña parte que reiterar o agradecemento a Valentín e a Secretaría Xeral de Política Lingüística, a Aitana, en fin, polo esforzo magnífico de poñer en marcha esta iniciativa tan interesante que, dende logo, dende o Concello, contou coa colaboración e o apoio que sempre presta a todas as iniciativas a Concellaría de Cultura e Mercedes Rosón e que modestamente tamén dende Turismo pois apoiamos. Nada máis e moitas grazas. Quedamos a vosa disposición, creo. Sí. Podedes decir o percorrido de saber do cine turismo, pero onde vai ou a donde vai? Sí, hai unha relación que non sei se vos pasaron deses 21 locais que la podemos pasar, pero Oficina de Turismo de Santiago, Sombrerería da Rúa do Villar, María Castaña na Rúa da Raíña, Mercería Algui tamén na Rúa do Villar, Museo das Peregrinacións, Edicións Positivas que están Carretas, a Cibro Ollas que está na Rúa da Troia, Café Bar 13 na Rúa de Santa Clara, o Xa Chegou que está na Algalia de Arriba, Chafarís tamén ali, a Gramola na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro tamén na Praza de Cervantes, Libraría Lila de Lilith que está na Rúa Travesa, Centro Galego de Arte Contemporáneo, Museo do Pobo Galego, Vide na Rúa da Fonte de San Antonio, Barbiño na Praza de Nazarelos, Abastos 2.0 na Praza de Abastos, de Cotío na Rúa de Xelmírez, Merlín e Familia, Rúa Nova, e Pecharía Eladí tamén na Rúa Nova. Como vedes, esta é unha fusión de comercios da cidade histórica, algúns tradicionais como son a Sombrerería e a Mercería na Rúa do Villar, e novas tendas que aportaron moitísima riqueza e dinamismo a nosa cidade histórica, como é Liadiz, como é Merlín e Familia, e como é de Cotío en Xelmírez, non? Aí conviven con diferentes cafeterías, restaurantes e despois os museos da cidade histórica que son basicamente o CEGAC, o Museo das Peregrinacións e o Museo do Pobo Galego, non? Disculpa, para que a xente saiba onde ten que ir, hai un mapa que a xente, cando vexa as tarxetas, o poderá descargar tamén nas nosas redes sociais das xornadas. Está ese mapa na páxina de turismo que, se queredes descargalo vos, luneda.gal/mapa, e aí está o mapiña que guía a todo o mundo por todas as localizacións. Un mapa sonoro de Compostela. Bueno, ao final este proxecto, que a min parece valiosísimo, é unha aposta en valor por ese enorme patrimonio musical que temos, que
enorme, e como ese patrimonio pesa na creación contemporánea. Eu creo que temos unhas artistas maravillosas, todas van a participar, ou moitas van a participar durante estes días, que representan precisamente esa reflexión nova, contemporánea, a través da súa formación e o seu coñecemento e o seu amor infinito a música tradicional galega que pois ten un valor incalculable, e como a través das ferramentas que temos, o Arquivo Sonoro de Galicia, que realmente é un arquivo importantísimo, moi descoñecido, pero de moitísimo valor, e que, bueno, todas estas cousas conxuntamente o que fan é ofrecer un proxecto tremendamente novidoso, singular, e moi eficaz agora tamén de chegar a xente ese enorme patrimonio musical que temos, non? Non posso facer o paseo xa, porque os espazos tamén, a ubicación deses audios nos espazos, na maioría dos casos, non sempre foi posible, ten un sentido, non? Por exemplo, este bar Viño que está no Arco de Mazarelos, o canto que está ali é un canto de arrieiros que fala dos arrieiros que viñan desde a zona do Ribeiro, de Ribadavia, nos carros e entraban polo Arco de Mazarelos para traer o viño. Entón, ten todo o sentido que sexa así, non? A mercería Algui ten un canto de costureiras, a sombrerería un canto que fala dun chapeu todo o tempo, bueno, todo ten un sentido. Non todos os espazos eran doados de ubicar coa temática dos audios, pero na maioría dos casos sí que está pensado. Por aquí non hai preguntas. Pois nada, moitísimas gracias e ata pronto.